detrás do tratado este, o TTIP, agochas unha neolingua para un neofeudalismo propio destes tempos de escurantismo neoliberal, disposto a todo con tal de asentar procesos normativos que desregulan, que desmantelan servizos públicos, que degradan dereitos e atacan o ben común. Unha neolingua, ademais, que precisa para construir a versión oficial dun apoio ben pagado de estudos supostamente independentes e objetivos que realizaron certas consultoras. Por exemplo, na propia web da Comisión Europea, na súa presentación para España do Tratado de Libre Comercio, empréganse, vou citar simplemente, 4 signos propios desta neolingua: crecemento económico, creación de empregos, non é... Alguns modelos falan do 0,68 simplemente de creación de empregos, non falan de 643.000 que se mencionaron. Diminución de prezos e datos económicos alentadores, iso sí, todo unha parafernalia de datos macroeconómicos, pero resulta que os propios economistas rigorosos dixeron que carecía de firmeza, de rigor científico, os modelos econométricos usados nesas por esas consultoras. Claro, ademais non se especifica a costa de que temos aquí un auténtico canibalismo, onde as grandes corporacións en materia enerxética, alimentaria, farmacéutica, química ou de servizos van devorar ou engulir directamente os pequenos e medianos prestadores de servizos e van atacar a toda a cidadanía a través dos dereitos. O proceso de negociación é opaco, fuxe da participación cidadá e da ética democrática. A democracia como columna vertebral de entender as relacións entre estados morre, impónse de forma definitiva a competitividade e o beneficio empresarial como único factor. O capitalismo non quere democracia. Tan antidemocrático que o 10 de setembro de 2014 a propia Comisión Europea rexeitou o intento de lanzar unha iniciativa cidadá europea que pretendía reunir sinaturas para exixir a suspensión das negociacións do tratado e a paralización do CETA, o acordo de Canadá que contén algunhas das mesmas tropelías que o TTIP e que foi aprobado o pasado 26 de setembro entrará en vigor no ano 2016. 240 movimentos sociais, sindicais e organizacións cidadás de 20 países europeos non foron atendidos pola Comisión Europea. Daí, lógicamente, con 11 de outubro, a cidadanía de toda Europa se lanzase ás rúas para mostrar o seu descontento coincidindo coa terceira xornada mundial contra o fracking, práctica lesiva que dito tratado estendería como forma de prospección. Un dos aspectos máis preocupantes, e xa se dixo, que poden hipotecar o noso futuro a longo prazo, vendado pola cláusula denominada solución de controversias entre inversores e estados, que permitirá ás grandes corporacións multinacionais demandar aos gobernos que aproben leis ou regulamentos que lle supoñan perda de beneficios, ou mesmo exixirá unha revisión á baixa das regulacións europeas en materia de saúde, medio ambiente e dereitos laborais. O dereito soberano dos povos a legislar vese relegado fronte ás empresas transnacionais. Esas demandas, además, realizanse ante tribunais de arbitraxe e cada suizo representa de saída 6 millóns de euros públicos e queda manifesto que a xustiza de cada un dos Estados membros queda relegada fronte a estes tribunais de arbitraxe que non son, desde logo, formados por suíces independentes. Segundo, xa se falou, non vou citar o que xa dixo o voceiro do BNG sobre a regra 1049-2001, o que xa dicir que o profesor canadense David Schneiderman fala de un novo constitucionalismo, porque isto sería como unha supraconstitución, un novo constitucionalismo onde se garanten dereitos a investidores por riba dos dereitos da cidadanía. Se se aproban, todos os Estados membros da UE deberán adaptar as súas normativas, o que significará unha nova vaga de recortes que para AGE só incidirán máis na senda austericida que vivimos en materia de dereitos laborais. Xa se dixo, Estados Unidos non ratificou 6 das 8 principais convencións da OIT: liberdade sindical, negociación colectiva, producción e prestación de bens e servizos, rebaixa dos marcos regulatorios propios europeos para facilitar a implantación das transnacionais e os seus beneficios, supresión de barreiras burocráticas e normativas como as barreiras non arancelarias, servizos públicos, lóxicamente, privatizados, dereito humano á saúde. A UE bloquea hoxe máis de 1.200 sustancias que se empregarían en cosméticos. Estados Unidos só bloquea pouco máis de 10. Dereito humano á alimentación. O 70% da comida vendida en Estados Unidos contén ingredientes vendidos genéticamente. A soberanía, a seguridade alimentaria amenazadas e imposibilitadas. As tendas norteamericanas están inzadas de produtos que vulneran en Europa as normas da seguridade alimentaria. Medio ambiente, esnaquiza o seu principio de precaución para cuestións de contaminación.
a autorización dunha tecnoloxía altamente perigosa como o fracking, e a loita contra o cambio climático sería xa unha mera utopía. Pequeno comercio de proximidade, engulido, sector agrogandeiro galego, por exemplo, non teña absolutamente nada que facer contra o poder que teña, por exemplo, o sector agrogandeiro norteamericano. Protección de datos, delitos de autor, é dicir, toda a nosa vida veríase profundamente afectada por este tratado que os nosos gobernantes non elixidos da Comisión Europea, vamos a dicilo así, pois están levando a espaldas da ciudadanía. Por lo tanto, ante isto e ante absolutamente a falla absoluta de seguridade para o futuro, nos apoiamos a iniciativa de Nonergar, exiximos que se paralice a negociación, que se suspenda todo o tipo de negociación oculta. Non podemos estar de acordo un acordo que sempre vai beneficiar as corporacións transnacionais por riba dos dereitos da cidadanía. E, polo tanto, a nosa posición máis firme a este tratado. Nada máis. Gracias, señor.